A este tema, decisións que levaron a que se denunciara reiteradamente nesta Cámara a situación das condicións laborais do persoal de Servicio de Prevención e Loita contra os Incendios Forestais. Servizo que a día de hoxe segue a contar con dispositivos totalmente fragmentados e cada vez máis privatizados e menos profesionalizados, coa ausencia dun mando único que vai en detrimento da súa eficacia. As denuncias sobre falta de medios materiais e humanos na loita contra incendios foi a tónica nos múltiples incendios forestais que arrasaron Galiza durante o ano 2015. No mes de agosto, a CIA denunciaba a falta de EPIs necesarias para actuar fronte a incendios que se poden producir nas bases aéreas de avións de carga en terra que participan en labores de extinción en Beariz, Ourense, Doade, Sober e Reboiras, en Lugo. E cualificaban como especialmente grave o deficiente estado das motobombas, que en algúns casos superan os 20 anos de uso, ademais de non contar con mecanismos de alta presión. As precarias condicións dos brigadistas forestais poñen en perigo as súas vidas, con xornadas excesivas, maquinaria obsoleta, golpes de calor, falta de EPIs e poderíamos seguir. Galiza debe recoñecer a categoría de bombeiro forestal profesionalizando o servizo de extinción e basear a súa política na prevención dos incendios forestais. Non se entende a negativa do Partido Popular a recoñecer esta categoría que xa está recoñecida por outros gobernos do Partido Popular nas súas comunidades autónomas, pero Galiza quere seguir empobrecendo e precarizando a eses traballadores e traballadoras que apagan os lumes dos nosos montes, a eses traballadores e traballadoras que se xogan a vida para salvar a vida de outras persoas, para salvar o medio natural, para salvar o noso monte. Para iso foi creada SEAGA, para prevención, unha empresa pública creada pola Xunta de Galiza no ano 2006 para a realización con medios propios da Administración Galega e o seu servizo de todo tipo de actuacións, obras, traballos e prestacións de servizos en materias forestais especialmente relacionadas coa prevención e loita contra incendios forestais en particular e en xeral intervencións de carácter urxente relacionadas con lumes forestais. A pesar de ser SEAGA unha empresa pública e non existir diferencias funcionais entre as brigadas contratadas directamente pola Consellería e as dependentes de SEAGA, mantéñense as diferencias en dereitos laborais que condenan ao persoal de SEAGA a unha precariedade laboral impropia dunha administración pública do século XXI. É unha indecencia política manter traballadores e traballadoras que traballan para unha empresa pública sin aplicarlles o convenio colectivo e aplicándolle os dereitos mínimos establecidos no Estatuto dos Traballadores. Deberían vostedes de sentir vergoña por votar unha e outra vez nesta Cámara que non se lle aplique o convenio colectivo aos traballadores de SEAGA cando é un compromiso que se ten cos propios traballadores de SEAGA. Polo tanto, se debe de convocar con carácter de urxencia as organizacións sindicais presentes na mesa de empregados públicos para a aplicación do 5º convenio colectivo do persoal laboral da Xunta de Galiza aos traballadores de SEAGA, como así está establecido, e ampliar a duración dos seus contratos ata os 9 meses para realizar as tarefas de extinción durante o período de alto risco de incendios forestais e labores de prevención durante o resto do tempo do contrato. Así tamén deberían vostedes sentir vergoña de enviar as brigadas ao monte, a todas as brigadas, sen as EPIs necesarias, sen os medios materiais e técnicos precisos para, por un lado, rematar antes co lume e, por outro lado, protexer a vida de quen loita contra él. E tamén a vida das persoas que viven preto de onde se produce o lume. Non se pode loitar contra o lume se non hai prevención traballando no monte nos meses de baixo risco, se non hai dispositivos suficientes, se non hai un mando único nin coordinación, se o material está obsoleto, se o personal soporta xornadas extenuantes, se non se mantén un personal estable que garanta a profesionalidade das brigadas, o correcto uso das EPIs, o coñecemento do lume, do seu comportamento, de como protexer a vida allea durante actuación e extinción, se non se pon en valor o patrimonio forestal e a biodiversidade. Vamos a dar o apoio a esta iniciativa, inda que moito nos tememos que o monte galego non é unha aposta do Partido Popular. Nada máis, moitas gracias. Gracias, señora Martínez.
Grupo Parlamentario.